A aposta da Escola de Música de Rianxo polo jazz materializouse na creación da Big Band e a posta en marcha do Festival de Jazz, consolidado xa no panorama galego. Bueno, este ano celebrarase o próximo 30, 31 de xullo e 1 e 2 de agosto. Bueno, este ano como quizáis como principal novedad que temos é o cambio de ubicación debido a unhas obras que temos na praza da Igrexa e vímonos obrigados a trasladala. Daí que o formato sexa tamén un pouquiño máis pequeno, pero, bueno, cunha calidad de sobra reconocida. A Big Band da Escola Rianxeira será encargada de abrir o ciclo cun concerto o próximo martes día 30. Completan o cartel Simón García Quartet, o quinteto Marcel Pascual e a banda compostela Sar Swing, que porá o broche final ao festival o próximo venres. Tanto Simón García, contrabaixista, ou Sar Swing son formacións que sempre nos coñecemos, o bo é que son formacións tamén é bonito ver nun cartel formacións que levan tempo tocando, que como grupo non para un día en sí, e logo despois tamén as actividades paralelas creo que tamén teñen bastante importancia. Entre esas actividades paralelas figuran o curso de Big Band que se desenvolveu durante todo o mes de xullo, unha jam sesión aberta ou un monográfico de swing a cargo do taller Alecrín. A importancia que para min ten o curso de Big Band e poder tocar nas noites de jazz, que ao final ver a praza chea, ora o campo, ver a praza chea de xente escoitándoche e iso é unha maravilla. E non só abrir para xente como a min, que despois ao mellor se especializa nisto do jazz e da música moderna e que acaba facendo ou intentando facer carreira diso, e senón a toda a xente que ao mellor non vai volver a tocar esta música ou toca moi esporádicamente, pero sí que lle abre un pouco a perspectiva de outras posibilidades que hai. Nos vamos a hacer unha pequena introducción, invitamos a xente a que veña, obviamente xa está moita xente matriculada para os 5 días, pero queda algunha praza, é dicir, se alguén quere inda hoxe probar, pois serán sesións como independientes, todas delas enfocadas dende iniciación, para que a xente poda probar algún dos diferentes estilos.